Epa, estamos aí, oh, veña, moi bons días, familia. Espera que trae unha receita. Que tal estás? Vas comer ou non? Sí, como que non vas comer? Vas comer, hai que cociñar o primeiro para comer. Non vas a ser o gorrillas de sempre que vais aí á casa do veciño. Tamén tocas, Ti tocas o timbre, empezas por preguntar se tes un pouco de sal, e despois dis, teño un problema, meteste dentro e a zampar o que teña. Ti que dis? Viña, nós o que vamos facer hoxe é unha receita dunha pasta rechea que non é italiana, non. É chinesa, neste caso, porque eles fan así un tipo de folla espectacular. Mirade que cousa tan increíble, vale? Tan finiña, que fácil, moi fácil de traballar. Ademais que un pouco de auga, nin ovo precisamos para que despois pegue isto. Xa verás, así que vamos a intentar facer unha sopa de wonton cos seguintes ingredientes. Aquí, un pouquichiño de caldo de polo. Temos tamén algo de almidón de millo, temos un pouco de pementa branca, temos allo, temos uns chiles, temos algo de xenxibre, temos tamén un pouco de perexil, algo de cenoria, temos a pasta, temos shiitakes, que podría ser calquer cogumelo, un pouquiño de carne, temos tamén por aquí estas gambiñas que tiña conxeladas e que van a maridar moi ben, xa veredes. Temos a ceboliña, un pouco de pak choi, e para acabar de darlle ben de sabor a ese caldo, un pouquichiño de aceite de sésamo e algo de salsa de soia. Sopa wonton, oichi? Sopa wonton é con perexil, non con coandro. Onde vas ti? Wonton ou wonten? Bos días, Lidia. Bos días, Iván. Que bodegón chulo. Para, bodegón non sabes, pero como se chama? Wonton? Ou como é? Guantún ou que sei. Igual é guantún. Guantún, non será? Igual me sono de guantún tamén. É que aí no paquetiño pon wonton. Porque isto mércase así, vale? Hai moitas veces que podemos facer a pasta fresca. De feito, non é moi complicado. O que é complicado é facela así. Vale, que quede tan bonitiña, tan así, tan delgadiña. E isto é unha cousa, como vos digo sempre, tamén para traballar cos nenos na casa, porque o que vamos a facer é tan sinxelo como botarlle un pouco de ingredientes e meter unha boliña pequena e facer a forma que nos dé a gana, porque despois é outra cousa. Ten que ser bonito, non, ten que estar saborido. Se tamén é bonito, pois isto xa é práctica. Hai moita xente, flipo ca xente, por exemplo, que comeza con un papeliño, empeza cunha tesoira a facer tal, e fan caras, e fan de todo. Hai xente que papiroflexia, que lle chaman. Eu non fago papiroflexia, xa verás. Fago uns wontons, perdón, Lidia. Guantún, non? Guantún, non sei, Guantún, que flipades. Non sei tampouco. Creo que se escribe guantún, pero mellor se pronuncia de outra Sabe Dios, tampouco non vamos a meter aquí. E ti pensas que Dosinda fará uns guantúns desos? Se quere, Dosinda pode facer guantún. E xa verás porque sí. E ademais, Dosinda, se tes netos, vale, cando veño o neto, polo a traballar. Ti di, mira, fixen esta zaragallada, vamos a traballar. E que poña a traballar, xa verás como se... Nese momento, esa conexión. Mira, por certo, é unha cousa, unha tontería, pero cando ti traballas con un rapaz, xogas, faz unha manualidade e tal, hai unha conexión diferente que tanto. É bo intentar interactuar con todas as idades, porque a máis aprendes dos avós, aprendes dos rapaces, aprendes todo o mundo, é unha cousa bastante interesante. Mira, aquí, caldo de polo xa feito, vale? O que imos facer é vertelo por aquí e imos empezar xa a puñelo a quecer. Por qué? Porque ademais ten unha peculiaridade esta historia. Vai ver pouco, vale? Por qué? Imos reducir un pouco máis. Neste caso, o que imos facer despois é unha cocción ao vapor. Ollo, esta sopa, vamos a empregar este caldo, pero, evidentemente, vai despois levar unha vaporeira que teño por aquí, que despois poñeremos sen problema ningún, para facer os nosos guantún. Que se poden cocer? Sí. Que se poden fritir? Sí. De feito, quedan super crocantes. Pero a realidade das cousas é que eu creo que se os fritimos non vai a ser máis que un aperitivo moi chamativo, que ca sopa non ten moito sentido, e se os cocemos, que se pode, o que vai a pasar é que van perder parte do seu sabor. E ademais de parte do seu sabor, que vai ir a sopa e tampouco pasaría nada porque ímola papar, o que é importante é que esa forma no chino vapor, no cocido vapor, non se desfai tanto. Entonces, pareceme máis interesante e ademais a cocción ao vapor creo que nos gusta a todos. Vale, mirad o que temos por aquí. Un pouco de carne, neste caso de cocho.
E temos por aquí tamén unhas gambiñas que tiña. Este maridaxe é super tailandés, super asiático, super tal. En China, en Japón, fanno moito. Pode ser, evidentemente, un lagostino, podría ser tal, o que che dé a gana, pero marida moi ben. Neste caso, o que imos facer tamén, e se me vas pelando este par de allos, e vou collendo isto, vai ser un machucado para facer desto unha mestura perfecta e metela no noso guantún. Ti collo, que queiras que non pasa nada. Non terás que prender o lume. Home, o lume igual se perdemos moito mellor. Menos mal que te teño a ti, Lidia. Vale. Acendemos a cociña. Vamos, encendemos a cociña. Esto que se poña aí, a quecer. Vou coller un bol. Vale, en este bol imos ir metendo todas as historias. Pero unha cousa interesantísima, vale, vouche pelar un pouquichiño, vou coller isto tamén, este historio, vale. Mira, que facemos sempre? Os aromáticos que utilizan en Asia, que poderíamos nos botar outro, se eu collo e fago unha masa de albóndegas, evidentemente tamén valería. Pero non ten moito sentido despois cunha masa de albóndegas, que o único que queremos é que meterlo nunha sopiña que non teña moito power, moita chicha. Entón, o xenxibre, que xa falamos moitas veces dele, ese allo, claro, vai dar moitísimo toque. Por lo tanto, a min pareceme bastante interesante. O que vou facer é o seguinte, mirade, collo un cachiño chulo, tampouco fai, non é moito e tal, porque pois xa veredes, son tan pequeniños eses historios que xa nos vale. Así, suficiente. Este allo tamén por aquí. E o que vou facer é directamente unha cousa, mira. Vai ser moito máis sinxelo que o relemos ese allo nesta historia, vale. Aquí, non o vou ni machacar, fora, veña. Pono do teu lado que así non me total, non o quero, veña, vou no relar. E así vais integrar moitísimo mellor. Mirade. Facemos o seguinte, taca, taca, e ti se me fais unha cousa, vas a ver, e quero que o vexades na casa, que vos vai pasar algunha vez tamén esta historia. Vente aquí, compañeiro, que se me vexa ben a miña mao, mirade. A veces, as gambiñas que veñen así teñen un pouquiño de negro por aquí, que unha tripiña, eso é intestino, e o que non é máis que vai ser. Se está no intestino tal, as cacas. As caquiñas. Nós collemos unha servilleta, facemos así, e a caquiña queda aquí, e isto queda limpo de todo, e listo. Entón, se me podes ir facendo isto, con este cachiño. Pero bueno, que poderíanse comer as cacas, non pasa nada, Pódese comer, pero non sei, non é moito de comer cacas, Iván, non sei. Eu deixo así. Veña, facemos o seguinte, polo tanto, ese allo aromatizando, acordado que vos dixen sempre, se vos gusta vos a receita, e tedes esta historia de que, nada, porque en Xapón isto, en China, comese moitísimo, pero sabes que fritos sin sopa, que hoxe a min me encanta o tema da sopa e poder mollar, en Tailandia e en Vietnam é o almorzo deles. Ah, sí, en Asia, es que ao final temos aí certos alimentos asociados a cada comida, non é como... Por que no almorzo non pode haber verduras? En Xapón tamén almorzan con arroz, con ovos, con verduras, o sea, comida máis semellante á do día. É que ao final ten máis sentido, non? Porque normalmente temos actividade pola mañá, non? Xa non estou a dicir eu, está a dicir Lidia. Que ten todo sentido. E tendemos a asociar que hai certos alimentos que son para o almorzo e outros alimentos que son para outras comidas. Pois podemos almorzar humus, que son legumes, podemos almorzar as sobras das lentellas do día anterior, o caldo, quero dicir, a verdura do caldo, unha crema de verdura. Mira, meu pai sempre foi de almorzar as sobras da cea, dicir, a crema de verduras pola mañá. E non lle pasaba nada, Nada. Coita, a mí fai moita gracia cando tes pois o típico da obra, o que traballa nas rúas e tal, que son xente que madruga moito por o seu traballo e tal, é un traballo bastante físico, bueno, cousas que daqui, bicos pa todos e apertas, que todo é tan necesario nesta vida que sen vos tampouco seríamos nada. Pero esa xente, igual ás 10 da mañá, ás 11, bocadillo que te criou, que é casi como o seu almorzo, porque comezan tanto que comezan normalmente cun café e despois métenlle. É un almorzo, macho, un bocata, dame igual, unhas albóndigas, dame igual, uns guantún, dame... A xente en Asia, cando eu iba polas rúas, iba por aí, a xente que estaba tranquilamente, vamos a poñer isto mínimo para que siga a ferver. Isto quero que ferva, xente estaba nesas sillas pequenas de todo que teñen, sabes, que andan, que parece que están de cuclillas, que lle chaman aí, as ajachadiñas de todo, cunha mesa pequena de todo, de plástico, dame igual, están ali, inda non está amencendo e dándolle os historios estes, que lle chaman tamén dinsún, eles, cando os poñense en caldo e tal, porque teñen varios nomes para a mesma historia. E claro, a zaragallada, que tiche de a gana, de pescado, de carne, pescado, de verduras, por suposto, mira que verde me ves hoxe, por certo. Puxeron así, non é o tipo de roupa que eu elexiría, estos corazonciños non van comigo. Como que non? Se parece unha espinaca amorosa. Pero eu deixo-me aconsellar. Por eso, é moi amorosa non son. Eres unha espinaquiña moi amorosa. Eu vexote moi... Pois eu vexote con outros ollos. Ai,
Sí. Sí, eu vexo moi amorosa. Véxome máis como a flor do toxo, pero bueno. No, a flor do toxo é ben bonita, Por eso. E o licor do toxo é espectacular, por certo. Vale, así que, a flor do toxo é ben bonita. Pois estábamos falando das verduras no almorzo ou en Asia, utilizan moitas verduras e ademais utilízanos dun xeito moi diferente ao que empregamos nós. Sí, porque conta. nós cando pensamos en Galicia en verduras pensábamos en repolo, pensábamos en Cocedura, verdura fervida ou pensamos en ensalada, no? Pero non moito máis. En Asia emprega moitísimas verduras como base de todos os platos e non é verdura de folla fervida nin son ensaladas. Tamén hai. Que tamén ferve, Que tamén claro. hai. Incluso pero este non é pak o choi, máis. é verdad, porque mira, por exemplo, este pak choi non símolo meter aquí casi o dente, simplemente un pouco de auga e sacalo para despois facer tal, pero eles falan moito na prancha, nese wok mítico a 20 lume, que é verdad que cociñan desa maneira. Mirade, que eu teño, estas son as que están limpas, verdad? Sí. Vale, vou collendo estas, da igual, porque hai algunhas que están limpas xa per se, mira, estas xa non teñen nada. Unha das cousas aquí, podemos picar todo, sí, podemos picar todo como queramos, pero como vos digo moitas veces, vamos a deixar isto por aquí para que vexamos, como vos digo moitas veces, esta sí que a collín eu, era con caquiña, mira, fora. Hai unha das historias que eu quero que se vexa un pouco o cachiño. Polo tanto, van ir así. Hai veces que fago como unha especie de tartar, así como moi grande, o sea, moi fino, moi miúdo, moi tal. E non, o que quero hoxe é que de vez en cando tes un dinsún, un teña como sorpresiña, sabes? Igual un che queda con pouco tal, porque tampouco vimos ordear, así que directamente, mirade, aquí, pa dentro, así, porque despois unha das cousas máis interesantes que vai levar eso é ese almidón de millo, que é o fío conductor, evidentemente, desta historia. Vale, eu creo que, bueno, sí, vai botar un par deles máis que eu sigo facendo unha historia, porque é interesante isto. Mirade, para que a miña Lidia non se me enfade nin historias raras, a isto voulle meter algo moi interesante, que é verdura tamén. Vale, vamos poñendo por aquí. E o que vou facer é directamente relar isto. Vou meter aquí un par de xitaques que tiña por aí, que ademais están como medio tal, e van a ir perfectos, para darlle un pouco de mordida. Así, con 4 xitaques tamén me vai valer, porque sobre todo porque non é moita cantidade, senón despois pásome e ten que ter un pouco de todo. Vale, aquí, isto, acompañadiño, escoita, e as llozas? Ai, a mí encanta. As llozas, macho. E as rapazadas solles gustar. De feito, estaba pensando que este tipo de recetas son un xeito ideal para... Pois normalmente os adolescentes pois de repente queren probar cousas novas, non aborrecen comer sempre o mismo. Bueno, que a mí unha cousa que tamén me gusta, eso sou bastante. Eu son un adolescente. A mí tamén. Son un adolescente, teño claro. Bueno, este tipo de receitas axudan a sair de esa zona de confort, rutina, sí, home, sí, que tes toda razón. A que se motiven a probar cousas novas. O mellor, se lle dis, hoxe para comer brécol, igual dinche que non, pero hoxe para comer pak choi. Xa sona exótico, xa di, a ver a que saberá eso, sabes? É que é pak choi, despois o que pasa é que ven o cor verde e din, igual non me gusta moito, Pois mira, que lle pasará o cor verde aos rapaces? É unha verdura, aparte de bonitiña, a mí me parece super bonita. É que é preciosa. É super interesante porque pertence á familia das crucíferas, é da familia do brécol, da coliflor, coles de Bruselas, das coles, Sí. Ten algo de interesante que esa familia de verduras son moi ricas en calcio, que sempre falábamos no outro programa, de que non hai alimentos imprescindibles, hai nutrientes imprescindibles, non? Correcto. Pois para xente que non come lácteos polo que sea, porque non poida, porque non quere, gústame iso, vale, porque non pode, porque non quere, que tamén pode ser que non quere, non? Claro, polo que sexa. Pois obtemos o calcio tamén das crucíferas, son unha estupenda fonte de calcio. Crucíferas que cando falamos estamos falando do brócoli, por exemplo, verdad? Do brócoli, da coliflor, das coles de Bruselas, e do pak choi. E do pak choi. É unha cosa que ten así como diferente. É como un híbrido, que é eso, é así tal, porque para min parece que me parece unha celga. Cando vexo así ten unha celga, ten un pequeno sabor a celga, pero ten máis sutil, non? Un pouco máis doce. O que ten ese sabor peculiar da familia das crucíferas ten que ver cun componente que se chaman os glicosinolatos. Toma os glicosinolatos como non aprendemos. Están moi estudados na prevención de certos tipos de cancro moi comuns, como de colon, como o de mama, como de pulmón. Pois esta sustancia que está nas crucíferas especialmente, pois sabemos que axudan na prevención, non tratamento obviamente hai que facer outras cousas, pero na súa prevención. E sobre todo se mantemos en coccións moi curtas, vale? Como vapor, como microondas, para que non se perdan estas propiedades. Isto gústame, porque isto ao final tamén é cociña. Vapor e microondas, que estamos moi afeitos a non empregar varias cousas, é importante. Mira a ver se teño un relador aí, por fin. Teño un relador así grandocho, ese mesmo.
maravilloso, porque isto, en vez de collelo tal, o que vou facer é relalo directamente e vai para dentro. Vai dar mordida, un pouco de crocancia, como leves os 10 minutos a carne, máis a gambiña vaise facer perfectamente, e a verdura tamén. E agora, sí que xa empeza a ter cor, Podría ser unha albondiguiña perfectamente tamén, o que pasa é que sabes o que ten? Non leva miolo de pan, non? Esa te poño, si pono por aí, despois ora teño que tal. Non leva miolo de pan, non leva ovo, porque como ao final queda amarrado por aquela pasta, que máis dá? O sea, metemos todo no seu sitio. Sabes o que estaba a pensar eu tamén? Que isto chamase guantón e tal, pero cando falamos de pasta rechea, que a min encántame con salsas de queixos e tal, as pastas dos italianos teñen un montón delas. E nós coñecemos o que é o mítico tortellini. Bueno, non todo o mundo. Coñece os tortellini, quer decir... Sí, pero... Bueno, se me mesta unha pistola aquí na cabeza e me dis que como é a forma do tortellini, igual non a sei agora mesmo. É así, redondeada e ten un buraco no medio. Mira como sabe. Ai, amigo. E o ravioli? O ravioli é cadrado. Ese é o máis fácil de facer. Esa parte que tal, como se colles... Mira, de feito, hai un prato mitiquísimo nun restaurante que me gusta moito, dun raviolón á trufa. E o que fan directamente, ora vou ensinar, que parece, mira, acabas de me acordar dese pratazo. Vale, esta cenoira fora, ese pratazo fai o seguinte, déxame lavar un pouco a mao, fai o seguinte, colle unha pasta destas, vale? Si, colle outra, e pon o recheo aquí, imagínate, e de repente, si colle, isto é porque é tan sinxelo de empregar, colle o recheo, mete aquí o recheo que no medio e ten como unha cuñadora, como algo, como unha prensa que fai forma. Pa, mete unhas formiñas e queda feita. Isto fai un lampantín, xa vos lo dixen antes, mirade como se fai, Vale, isto, aquí. E agora empezamos a traballar un pouco nesta masa, porque ahora sí que simplemente hai que salpimentar e pouco máis. O chile non vai vir aquí. Hai que voulle botar ese pouquiño. Ahora xa que hemos limpache, non, só faltaría. Veña, toda esa gambiña tamén, como vos dixen, non leva un super corte, simplemente que leva así o grosso que lle chaman, un corte somero, que lle din por aí. Aquí, pouca cousa, sen darlle moita historia, moita traza. Fora, cachiños pa todas partes. E agora, se me empezas a axudar, como sempre, vou a limpar isto antes de nada, porque temos isto. Mirade que eu estou a ferver o caldo, como vos dixen, e quero que vos acordedes de por que estou facendo eso. Porque se nós seguimos fervendo un caldo, un anaco, que está a pasar? Estáse a evaporar, non? Se se evapora, vaise auga. E se se vai a auga, que está pasando? Que quedan os sólidos. Os sólidos é toda esa grasilla que tiña. E mirade, aquí. Sigue como medio engordando e sigue collendo sal. Sal que é a propia que tiñan os alimentos co que fixemos o caldo, que non lle puxemos aínda nós, porque isto vai ir con un chisco de soia. Mirade, aquí agora, importantísimo, vale? Un chisco de pementa branca, neste caso. Eles fan así, eu tamén vou meter. A pementa branca é un pouco máis sutil que a outra, vale? Así que, polo tanto, podedes empregala nela sen problema ningún. E vai levar... Porque así, isto que tal, cuidado co aceite de sésamo. Dá moito sabor. É super saborido, super forte, demasiado aromático. De repente botas, pensas que non é nada, despois sabe todo, estragas a comida, non, porque non sabe mal, pero é como comeras unha pipa branda, porque isto non é máis que ten un sabor así a tostado a pipa. Así que, mirade, bueno, tampouco te pases, Iván, eso para o caldo igual é así. Esta historia, un pouquichiño, vale? E agora sí, este trisco de soia que voulle meter para esta cantidade de 3 culleradas, non máis. Vale? Isto tamén o imos empregar, por suposto, para acabar de aromatizar o noso caldo, como dixemos antes, que eles simplemente teñen un caldo ben feito, empregan moitísimo, o asiático emprega moito as crockpot, as olas de cocción lenta. Por lo tanto, pola noite botan ali un montón de cousas e o día seguinte teñen ese caldo feito. O día seguinte, e esa historia, que sería algo parecido a isto, vale? Aromatízano coa súa soia, coas súas historias, e teñen todo. Aquí, importantísimo isto. E cando digo importantísimo, este millo, vale, este almidón de millo, sí que vai facer unha cousa, que é todo como quede máis esponxoso, que despois cando eso se meta non quede como apelmazado, non quede como duro. Isto é interesante, moi interesante. Así que eu agora, por suposto, un pouco de sal, pementa e algo de aceite, mirade como vai a historia, así, vale? Un chisquiño de aceite, nada máis. Que, por certo, se botamos salsa de soia, temos que ter en conta que xa ten moita sal. Aí estás. Para non botarlle sal. Perfecto. Sobre todo para xente que ten problemas co sal, pero ainda que non os teñas, non esperes a telos, non? Eu sempre digo o mesmo. Claro, exceso de sal non só vai para a hipertensión, Chisquiño.
É dicir, o exceso de sal está relacionado con cancros do tracto digestivo, como o estómago, por exemplo. Non é só para quen teña xa problemas. Vale, ti dalle, que agora toca a min facer unha cousa super interesante que é machacar como se non houbera mañá. Bueno, entonces, que? Receita, como vexo agora? Estaba pensando agora co tema da sal e da hipertensión que decías. O pak choi, as crucíferas en xeral e as verduras en xeral son ricos en potasio. E a xente que ten a tensión alta interésalle, porque sempre centramos a atención en comer menos sal. Bueno, hai que comer máis potasio. Vale, potasio que levan non só os plátanos, polo que vexo, a ver, dalle aí. Está en vegetais, o sea, verduras e hortalizas, que sempre falamos das verduras e das hortalizas. No, unha persoa que ten risco cardiovascular e hipertensión, pois, entre os moitos motivos para consumir verduras e hortalizas está en que son a fonte de potasio que lle vai axudar a reducir a tensión, non só en quitar sal, en quitar sodio. Vale, pois iso tamén é interesante, parece ser que o das verduras ao final, vamos ter que darle a razón a Lidia. Ao final, tens que acompañar verduras. Cando se fala de verduras, falamos de en todas as comidas debería haber verduras. En todas as comidas, en todas as ceas. Sí, bueno, sí. E falamos antes, en todos os almorzos tamén. En mínimo 2 racións ao día. Mínimo 2. E hai xente que come 2. Eu quero unha pregunta, que a mí sí que hai xente que come 2 veces, pasaría algo? Se ti comes 2 veces, é algo malo? No, é un mínimo, non un máximo. Vale, pero é un mínimo, non? Pero a xente pode estar perfectamente saudable comer 2 veces ao día, a xente que o seu corpo lle presta. 2 veces, dis, non 2 veces, non 2 verduras. Non, 2 veces. Sí, eu a veces fago 2 comidas e vou ben, o sea, véxome ben, non preciso, se pensamos que eu tomo café, despois simplemente o almorzo para min é un café, despois collo, como ben, non ceno moi tarde, volvo a cenar, pero a veces só fago esas 2 comidas co café. Depende de moitos factores. Vale. Primeiro, fas 2 comidas porque só tes fame a esas 2 horas ou porque pensas que mellor aguantar. Non digo en ti, estou falando en xeral nas casas, non? Si temos fame é porque necesitamos facer máis comida. Si non temos fame, temos que comer non tendo fame. En xeral, en persoas sanas, non. E digo en xeral en persoas sanas porque, por exemplo, hai xente que ten certas enfermidades que se lle reduce o apetito. Hai xente neurodiverxente, por exemplo, que ten alteradas eses sinais corporais que non perciben, non? Por exemplo. É dicir, hai excepcións. Pero pode ser saudable, o sea, que pode ser saudable si non chegas con fame, é dicir, con excesiva fame. Ni con ansiedade. Ni con ansiedade, e notas que o corpo non te pide máis e non tes ningún problema da saúde asociado, non ten por que ser malo. Hai que poñer máis o foco de atención en que comemos, con que saciamos esa fame, non? Porque digo porque agora falase moito do xaxún intermitente, non me quería meter nese tema, non? Pero moitas veces, moita xente me di que eu fago xaxún, pero non o fago conscientemente, porque eu ceo cedo e despois pasa moitas horas. Non é por moda. Non é por moda, pois mira, eu podería dicir que o fago porque ceo cedo, pero non por outro motivo. Pero, sin embargo, hai outras persoas que non é ese caso, sino que sinten fame, pero pensan que é mellor aguantar a fame, non? Entón, estamos movéndonos nun tema complicado cos trastornos alimentarios, que eu traballo moito, pode ser unha práctica de risco. Cuidado cas modas. Un segundiño, que eso ímolo falar en outro momento, porque tal. Agora, importante, temos isto. Esa ceboliña agora voulle meter unha cousa que é bastante importante, antes que para que o vexa a xente, voulle meter este cacho, porque isto voumo quedar despois para a propia sopa, e este que teño aquí, agora que empeza así, porque, mirade, se boto cebola, para min é importantísimo, nestas ceboliñas frescas, que leven ese mínimo punto de 10 minutos, non quero que se me desfaga. Por lo tanto, aquí, ese caldiño que tiñamos, poñémolo por aquí. E agora, vou facer un pequeno chisquili-chasqui de nada, para que? Para que isto repouse todo, esa fariña acabe de abrir, temos eso xa fervendo, pero sobre todo mirade, por favor, como quedou esta pasta, vale? Mirade que xa está perfecto, que non cae, non esvara, que está ben metida, ben presada, con esas maus que lle meto aí un pouco de punch, e agora, en nada, vimos apañando neso, facendo un vaporiño e tendo unha sopa nun chisqui-chisqui que vai de flipar. Peña! Amigos, a papiroflexia está aquí. Mira, que cousa tan chula, de facer. Collemos a folliña. Por certo, que xa fixen así, xa estiven traballando con diferentes formas, bolsiñas, míticas, estes raviolos. Podemos pastiroflexia. Pastiroflexia, váleme ben. Mira, aquí, un pouco de auga, vale? No dedo. Mira que cousa tan sinxela. Temos aquí un cunquiño de auga, nin aceite, nin nada, nin ovo, nin historias. E facemos o seguinte, que é pasar todos os lados. Así, vale? Con esa auga aquí, agora facemos unha traballada tal cual como esta. Non nos pasamos nunca con demasiado condimento, porque despois é moito máis complicado meterlle a mau, vale? Así que, así, unha boliña, aí, limpamos maus. E agora mirade que cousa, Collemos unha punta ca punta, poñemos a cousa así, collemos os 2 dedos, facemos unha cousa, apretamos a masa,
para que pegue esa historia con esa historia. Agora temos un triángulo metido, vale? Un pouco máis de auga, meto aquí nestas dúas beiras, poño por aquí, traballo. ¡Charán! E temos outra paxariña destas feita. Mira, vamos a facer unha cousa. Veña, dalle aí, unha pa ti. Unha pa mí. Unha pa ti que ven máis poder, que xa verás. Se o fai Lidia o fago eu, fano ti na casa, vale? Esa, aí un pouco de auga tes e eu vou ensinar aquí un par de historias, non saquedes ollo. Aquí temos que vos dixen, vale, unha cousa tan bonita como ir facendo xa a ese vapor no que simplemente lle puxemos unha historia de papel de forno que lle dimos un par de buratiños para que vaya ben esa historia para arriba e facemos o seguinte, vale? Isto sí que quero que o vexades, porque así todo vai ben. Isto non queima moito, bueno, moito non, pero ainda lle dá. Vale, aí esas historias. Aquí, esta movida que vai perfecta para que agora nós, en 3 minutiños, poñamos esta historia. Mirade. Penquiña, bonita, dese pak choi. Mira, cousa sinxela. Aí o tes. Estás facelo perfecto. Perfecto. Que non estaba atenta, ahora que hai que facer así, non máis. Un momento, pero este metes aquí un poquinho máis para... Non pasa nada. Vale, non estaba atenta. Mira, non pasa nada. Aquí. E agora xuntas estes dous así. Mira, dalle aí. Na máis. Só xuntar así, xa está. Aí, pero tes que xuntalos, non? Cun pouco de auga. Vale. Veña, vamos facer unha cousa. Isto por aquí, outra penquiña destas bonitas. Outra penquiña destas, xa verás. Ole! Mira, como xa lle collicho o punto, a que sí? Non estaba prestando atención, ás veces voume... Bueno, non pasa nada, pero mira, é unha cousa tan sinxela que sen prestar atención case vai. Listo, cortamos esa penquiña así, isto queda para un caldiño, xa veredes, e agora estas pencas siguen aromatizando un caldiño. Pero antes de nada, para que vexamos todo en pantalla, mira como vai esta historia. Nese caldo, se temos máis por máis, collemos, mirade o cor que tiña ao principio e mira a cor que ten agora, vale? Esa reducción da que estivemos a falar, verdad? Ben, vale, pois isto imagínate que nós o que estamos a intentar facer é ter este caldiño, vale, aí deixamos un pouco. Ahora ides velo todo, xa veredes. Vale, isto para aquí, que se vayan facendo 3 minutiños simplemente, vale? Xa verás como eso que... Pensade que vai ser como non un vapor, pero vai quedar bastante turxente. E ímolo empratar. Este que estás tan feitos que imos cambiar. Estes que me está acabando Lidia por estes. E eu, para que vexades como vai a historia... Un segundo, Lidia. Sí. Vale, non, aí, non me molestas, de verdad. Ponte por aí que vou coller. E o que facemos é algo tan suxerente como isto. Teño un caldo, vale? Teño aquí un chiliño, collo unhas ervas despois tamén, collo isto e fago o seguinte, para que non pique moito para ninguén. Traballada, un bo cañonazo. Ben, metemos isto aquí. Aromatizando, é unha infusión, non leva nada máis. Aquí, un chisco de soia. Chisco de soia. E unha pingueira, por favor, mirade como vai. Unha pingueira de ese aceite de sésamo. Pac. Agora, collemos unha culleriña e remexemos un pouco. Mira isto. E ti dirás agora, pero eso como vais a ver? Vais a ver como un auténtico tailandés. Aquí, nesta historia, un pouco de perexil, ese pak choi que imos empratar agora, e, por suposto, estes cunquiños que van ir aquí. Mirade. Mira, curriños. Por aí, no prato bonito, que non chisclichasque. Vemos todos, veña. Vale, bules de... Hoxe cociñamos sopa guantún. Comezamos poñendo o caldo a aquecer para que se vayan concentrando máis os sabores. Ao mesmo tempo que nun cunco engadimos a carne picada, allo, xenxibre e cenorias reladas, as gambas e os shiitakes picados, pementa branca e negra, aceite de sésamo, salsa de soia, almidón de millo, sal e un chisco de aceite, mesturando todos os ingredientes para deixar que repouse. Mentres, engadímoslle unha ceboliña cortada a metade ao noso caldo quente. Chega o momento de encher a pasta coa nosa mestura, empregando un pouco de auga nas esquinas para que pegue e facendo as co vapor do noso caldo cun papel de forno furado como base. Agora, collemos o pak choi para cortar e engadir no caldo, ao mesmo tempo que separamos un pouco nun cunco para engadirlle un chile vermello, aceite de sésamo e salsa de soia, acabando de redondear os sabores. Ponte creativo e emprata todas as elaboracións para papar! Vamos, home, que hoxe toca comer guantón. Guantún.
Guantún, que máis me dá? Escoita, tío, que tes que coller é un chisco de carne, un pouco dunha gambiña, empezar a rustrir un pouco da túa historia, neste caso, vai todo cocidiño ao vapor. Eso sí, un caldo dos tostache bo ben metido cun par de especias desas orientais e tes unha sopiña que crea afición. Que? Home non, Guantún do Estache Bo. Auriño!